A reunión de onte en Madrid entre o Concello de Pontevedra e a ministra para a Transición Ecolóxica serviu para volver tender pontes entre o municipio e a Dirección Xeral de Costas. Satisfeito porque nos sentamos a falar cunha atitude totalmente diferente e nada máis, unha atitude construtiva, operativa e a miña idea, obviamente, é conseguir para a cidade de Pontevedra todo o que sea posible. O encontro durou case 2 horas, pero non se puideron tratar todos os temas. Por iso, celebrarase unha nova reunión xa en Pontevedra para abordar cuestións como a rexeneración da xunqueira da Gándara e da Ensenada do Ulló, o paseo a Marín ou a recuperación da xunqueira de Ponte Sampaio. Os asuntos eran moitos, vale? E, polo tanto, como non era posible acometer o análise de todos os asuntos nese momento, incluso a proposta deles, a directora xeral dixo que prefería vir a Pontevedra para analizar un por un todos os temas pendientes. O que sí se abordou foi o proxecto para a construción do novo vial de Mollabao. Costas confirmou que autoriza a intervención. Unha vez remitida toda a documentación para o tema de Mollabao, que brevemente nos comunicarán a concesión para executar o vial de Mollabao, hai un convenio coa Diputación que está en vigor, está prorrogado, entón o que haberá que facer agora é facer unha revisión de prezos, porque desgraciadamente pasou moito tempo e a partir de aí volver a activar ese convenio. En canto ao estado da estratexia Pontevedra Flúe deseñada no anterior mandato polo PSOE, Fernández Lores asegurou que o Ministerio non ten nada en firme. Tampouco falaron na reunión dos 25 millóns de euros que, segundo os socialistas, estaban reservados para varios destes proxectos. Non hai nada no Ministerio deso, vale? Expresamente. Nin moito menos por escrito, vamos, non hai nada. Quero deixar atrás todo o ruído que pudo haber a respeito deste tema. Por lo tanto, a partir de agora, tempo novo e a falar de proxectos concretos por parte do Concello e da Dirección Xeral de Costa, que somos os interlocutores válidos para este tema, non? Na reunión tamén se informou o alcalde de que xa están desafectados o antigo edificio de Maxisterio, o Colexio Manuel Vidal Portela e o pabillón universitario. Faltaría coñecer que a Administración asumirá a súa titularidade. Sobre a gasolinera do Burgo, Costas confirmou a Fernández Lores que dá por rematada a concesión.